Vou ler un texto dun clásico que se chama Saber do Campo, afortunadamente está ainda vivo. É un clásico da nosa literatura. El fai o que se chama literatura infantil e juvenil. O texto que vou ler pertence á Casa da Luz. Vou ler un texto, unha parte deste libro. Empezo. O home sorriu amplamente como facía sempre, afirmou coa cabeza e deu unha pasada cara ao cadro erguendo o pé dereito para pasar o bastidor. Primeiro Alicia e Alba, despois Anxo e Aida, e por último Álvaro. Fixeron o mesmo e pasaron o interior daquela pintura de tan inquietante feitura. A primeira sorpresa foron as dimensións. Todo era moito máis grande do que imaginaran cando ollaban o cadro. A distancia entre aquelas traves que agora parecían moitísimas máis, e a súa longitude. Perderonse no infinito, daban a impresión de que as reas de columnas eran innumerables, creando unha especie de labirinto de incontables camiños. A altura daquela extraña estructura era tamén maior do que pensaran. Comenzaran a andar polo medio daquela paisaxe entre curiosos e asustados. O sorriso pumariño tampouco non era o mesmo de sempre, como se estivese a perder aquela seguridade que o caracterizaba. Pouco tardaron en se decatar de que non estaban dentro dun laberinto sen saída, senón que había posicións onde se podía observar que, dende ali, todas as fileiras de columnas confluían moi lonxe, na torre, como se ela fose o centro daquela estructura, e aínda que non era doado establecer referencias que permitisen situarse. A primeira en se decatar de tal cousa foi Alicia, que deixou pasar os seus amigos diante. «Cantas reas de columnas levamos percorrido?», preguntoulle polo baixiño a Álvaro, que camiñaba cerrando a marcha. «Esta é a terceira, que as vou contando. Por qué? Tamén te decataches de cando levamos un anaco a andar por aquí xa non saberemos por onde entramos?» «Claro», respondeu o rapaz, «pero isto é inútil, porque se volvemos atrás teño que contarlas e dentro de pouco xa estarei atrapallado. Xa sei o que imos facer. Agardade un pouco sin vos mover de aquí», dixo algo máis alto pero sin berrar, «que Álvaro e máis eu imos volver atrás». «Atrás? Para qué?», preguntou Alba, cos ollos abertos como a pratos. «Será mellor que non nos arredemos uns dos outros para nada. Imos marcar o camiño, Alba, para encontralo ben cando queiramos volver, que aquí todo é tan igual que non imos dar co sitio se non lle facemos unha marca. Pois non vaiades deixar as faragullas de pan, que despois veñen os paxariños, cómenas, e xa se sabe cal é o camiño», falou Anxo, tentando facer unha gracia que lle estirase da cara a inquietude aos seus amigos, con escaso éxito, pois non pareceu que ningún deles escoitase. Alicia fíxolle un aceno a Álvaro e desandaron o camiño que xa levaban feito. Ían contando os espacios que había entre cada dúas reas de columnas, ata chegaren a que tiña polo lugar por onde entraran. Ollaron arredor e Álvaro anicouse e pillou do chan unha pedra.